Bueno, acaba de rematar a central de accionistas do Club Deportivo Lugo con todos os 5 puntos que había na orden do día totalmente aprobados polo 100% de capital presente. Falamos co presidente Contino Saqués, Tino, boa noite. Bueno, que balance económico faz do actual estado do clube? Bueno, ante todo, boas noites. O estado económico do clube, evidentemente, con respecto ás dúas temporadas anteriores, é netamente positivo e, bueno, cerramos en positivo, o cal, bueno, é unha nota importante, é relevante o que podamos seguir esta liña de estruturar e prepararnos po que poda vir de aquí a final de tempada e estar podendo estar aí pelexando por ese ansiado ascenso. No medio deportivo se poñían a venda as entradas para os socios do partido de Copa do Rei fronte ao Atlético de Madrid, colas no seu carro, colas tamén en Armañá. Satisfeito da resposta do público ata o momento, presidente? Sí, a verdade é que estamos contentos de que haxe esa resposta. Tamén desexaríamos que nos partidos de Liga, aínda que non fora tanta afluencia, tuviéramos un pouquinho máis do que temos habitualmente. Bueno, a ver si somos capaces de enganchar aos aficionados lucenses e se sumen ao fútbol de hora en diante, a ver si somos capaces de dar unha boa imaxe, competir ser protagonistas, e desa maneira, bueno, se a xente sale feliz e contenta do estadio, a esos vanse sumar máis, a ver se acabamos enchendo o estadio como pasou un pouco vendo partidos do Moreirense onde estuvo Paulo Alves. Vin os primeiros partidos que as gradas estaban desertas, e nos últimos partidos estaban ateigadas de público, co cual, bueno, a ver se somos capaces de conseguir o mismo aquí no Anxo Carro. Presidente, se enche o estadio, bueno, a inxección económica sería sumamente importante, non? Podería pasar incluso, como están os precios das entradas, sobre 350.000 euros, máis menos. Nos temos estimado que enchendo podemos rondar 260.000, 270.000 euros, porque evidentemente hai prezos de entradas infantiles, os de socios, bueno, todo o que hai. Tamén hai os convenios con patrocinadores que evidentemente esos costos desas localidades xa están asimiladas no que nos contratos que temos con eles, co cal, bueno, non deixa de ser unha moi boa entrada. Bueno, no eido eminente deportivo, xa comentaba vostede o de Paulo Alves, pois se fixo o primeiro destramento no Anxo Carro co plantel. Bueno, por que se decide o Clube Deportivo Lugo pola contratación de Paulo Alves? Cales son as causas polas que decidides contratar o técnico portugués? Bueno, pois fixemos un estudio pormenorizado do que podíamos ter, do que podía estar a noso alcance. Bueno, ao final acercámonos a opción de Paulo Alves, tuvemos un par de entrevistas con él. Personalmente estivo aquí creo que foi o venres pasado, sí, o venres. Bueno, gustounos a aposta e o xogo que facía que fixo a última tempada no Moreirense e en anteriores tamén. Bueno, ten unha aposta clara de ser protagonista, de ir polos partidos con sentido, evidentemente. Despois unha aposta tamén ofensiva que penso que vai moito ca plantilla que nos temos, porque temos moita xente adiante, temos que quitar rendemento a todos eses xugadores que están aí e encontrar a mellor versión
deles para, bueno, pues ese talento que ten que aflore realmente no estadio e o xugador realmente poda disfrutar tamén o fútbol, non xugando o fútbol. Entonces, bueno, pois gustounos todo o que un pouco o que fomos falando con el, chegamos a un acordo e aquí está cos dous asistentes que trouxo. Bueno, estará coñecendo o plantel. A semana pasada me comentaban na inauguración da tenda do clube que non se plantexe o Clube Deportivo Lugo ir ao mercado de inverno. Terá en conta a opinión de Paulo si solicita algún posto, poderíase cubrir ou está completamente pechado para Lugo as fichaxes neste período? Bueno, como pechado non, pero evidentemente de aquí a que se cerra o mercado hai moitos partidos por diante, vai ter moito tempo para valorar o plantel, pero ele xa coñece o plantel moi ben, o sea, de feito é que viu moitísimos partidos do Lugo. Bueno, nos temos unha ficha libre, co cal si entendemos de que bon incorporar un xugador máis, pois si, pois bueno, incorporaríamoslo, non? Pero bueno, imos ver como se van desarrollando estas xornadas, estes partidos que temos por diante. Celestino, hablamos de que probablemente non haya en principio sobre el papel ninguna llegada, ¿hay alguna posibilidad de que sea de alguna salida de algún jugador de la plantilla? No, ahora mismo a idea que temos é que ni, o sea, non saídas, bueno, xa digo, esperemos ver como se vai desarrollando todo, pero no, inicialmente estamos aí, bueno, estamos contentos ca plantilla que temos, unha plantilla moi equilibrada, que se complementan moitos diferentes perfiles que temos, co cal, salvo que suceda algo raro, o que digo, igual esa ficha que temos libre pois se poda cubrir igual con un posto específico, pero bueno, hai que esperar.